unha viaxe dicíase como ter un soño. Ver a vila, ver o mar ou ver Madrid. Ou ver chegar os viaxeiros, ou velos marchar de a cabalo. Oír de lonxe o motor do coche de liña que subía renqueando a derradeira costa. Ou ver chegar o tren bufando e soprando fume ata parar canso, coas gotas de suor esvarando pola cara redonda e metálica da máquina xigantesca. Ou velo partir, pitando de ledicia e acelerando o ritmo da súa trécola ata perderse na última curva. Era o soño de marchar e de volver para contalo. Ali movíamonos andando. Eu recordo perfectamente os coches de cabalos. Vir a Coruña para nosotros, que eran 11 kilómetros, era como ir ahora a Madrid. Pois a primeira viaxe que fixen con o meu home foi ir a Santiago. Mar longe. A salir de Galicia, eso xa aquí nesta comarca prácticamente non existía. Dixéronos, bueno, os profesores, mañán vamos a ir hasta Caldas de Reis. Alá nos meteron nun autobús cos asentos de madera. Ese era o viaxe, a Caldas de Reis. Es que me acuerdo una vez que fuimos a Vigo como una cosa extraordinaria. Perdimos un niño en Cangas. Perdí, sí, porque al salir contamos y llegamos a Vigo y nos encontramos con que nos faltaba un niño. Acordo-me que fomos con miña nai a Santiago, e nunca ali fora. E eu via cousas moi bonitas nos escaparates, pero eu quería mirar, pero como miña nai non miraba que ela xa tiña visto, e iba correndo. Eu que facía, agarraba o bandil que levaba ela, un delantal, e eu quedaba mirando, pero o que me tiraba moito que iba baixar ela, entón tamén tiña que ir, que eu por su bandil non queria deixar, por non perdíame. Xa había costume, como estaba na montaña, de ir aos baños. E era casi o sitio de salida, era ir a Sada, algúns iban a Coruña, as Rías Baixas casi non iba nadie, pero vamos, era unha liberación. E ademais era higiénico porque se lavaban. Tras de baño, un saco deses sacos das patatas. Pois ese abríamoslo por aquí, metíamos a cabeza e alaiamos con ele así, flotando. O mar era un sueño. Tiña unhas ganas de ver o mar e conocelo, non te podes dar unha idea. Que un primeiro nunca fun ao mar, e non sabía onde estaba o mar. Bueno, o mar é unha cousa espantosa xa, espantosa. Como decía un señor ali da miña aldea, onde se xuntaría tanta agua para ver aquí tanta agua xunta? Pareceu unha cousa imposible, porque non lle velo o remate. Pareceu que todo era auga neste mundo. Eu me preguntou, é como é o mar? Dixo, mira, empezas a poñer bravo, e levántase, escapas porque se ven auga encima. Fomos de luna de miel a Villa García, nada máis. Fomos pola mañán e viñamos pola tarde. Nin había luna, nin había mel. De luna de miel fui da casa dos meus pais á casa do meu home. Fomos a Coruña, para nós ir a facer un viaxe a Coruña e pasamos ali unha semana en Coruña. Foi unha lua de mel corta tal. Na Coruña, onde botei ali nun hotelillo 8 días sin salir da habitación. Ali movíamonos andando. Ademais, movíamonos por unhas carreteiras pedreguentas que daba medo, que cortaban mismo os pés. Eu teño ido a Feira Larín a andar, ir e vir a andar. E a da Bandeira tamén, ir e vir a andar. E a Santiago moitas veces, é cargada, porque se levaban pois cousas a vender, uvas e así desas cousas para a vida. E íbamos e víamos a pé. Non te chicaba que fora 2 kilómetros, unha legua, era andar. Eu quando ia a Ponferrada andando tamén, algunhas veces. Non tiñas había un coche, o autobús aí pequeno, pero non tiñas para pagalo. Había que ir andando. O que viña San Fernando, hizo o refrán.
e ir ao cuarto de baño, non tiña auga quente, botar auga fría, meter os pés ali e non irme para a cama, porque era un dolor nos pés. Eu recordo perfectamente os coches de cabalos. Meus avós foron dos primeiros que tuveron os coches aquí de cabalos, as carrilanas. Levaban os estudantes a Santiago, iban a Curtis ao ferrocarril para levar os viaxeiros. O que tiña unha vista, xa era ter un bo coche para vir a Santiago e para traer as cousas e tudo. Cando veu o automóvil, cando veu a mecánica, ningún aproveitou aquelas líneas que eran deles, nin quixo saber nada dos coches. Recordo uns autobuses infames que eu creo que tiñan, se levaban 8 ou 10 persoas e xa paraban. Andaban a 40 ou a 50 por hora como máximo. Era unha camioneta escanxornada que subía as costas mesmo xemendo. Parece que non iba a chegar nunca, pero chegaba. Cando chegaba a unha costa un pouco empinada, os pasaxeiros tiñan que baixar e empurrar o coche. Vir a Coruña para nosotros, que eran 11 kilómetros, era como ir ahora a Madrid, ou supoño que, hombre, non tan difícil, pero máis incierto, sí. Tiña que ir a Lugo, e eu me collamos a bicicleta e iba a 32 kilómetros, sabe? 32 kilómetros andando en bicicleta, e chegaba antes que a línea. Que lle pareció? Os que non podíamos pagar pois arriba na vaca. Que tenían incluso arriba un espacio, e llevan las personas arriba porque non cabían abajo, e tenían que ir arriba. Pasábamos un frío, cando non había plazas abaixo teníamos que vir arriba, e tardaba a veces 5 horas en chegar a Fonsagrada. E outras veces, cando máis chaval, pois colgado na escalerilla, detrás, para que non che viran e poder camuflarte, poder pasarte de un lado a outro sin pagar. E levaban unha cousa como un gran bidón que queimaba leña e carbón. E ese chamabanlle gasóxeno ou gasógeno en castellano. E con eso movías o coche moi lentamente. E depois empezaron a vir os coches pequenos, ui, o que corre aquí, o corre colá. E contábame un tío meu que foron e dixen, Juanito, como non tedes coche? Ixo non, nós non nos interesa iso, pero mira, ali é onde vai o coche. É que me dix, me vai, que vas ben e tal. E foi a Curtis en coche. E cando volveu, meu tío dixo, que tal? Dixo, mira, Juanito, o que me volva a ver a mí metido nun bicho destos vai ter que contar. Nós tiñamos coches antes da guerra. Tivéramos primeiro un Buí que era unha joia, un descapotable, que aquel coche sería un coche. O único coche que había aquí en Rianxo era o do final do cura Don José Fariña, que ainda hoxe ten aquele na porta da iglesia, que vivía aquí en Rinlo, e ese coche era o que facía para moitas persoas que caían enfermas para levarlas a Santiago, era como unha ambulancia xa. Pues entonces salió la Iseta, que era el huevo aquel, y con aquella Iseta, como nos gustaba mucho viajar, hemos recorrido todo el norte de España con la Iseta, mi mujer y yo, y el pequeño, en un sitio tan pequeño, y hemos recorrido los Pirineos, hemos pasado a la Costa Brava. O viaxe que se facían prácticamente era todo en trenes, non? Os trens daqueles tempos eran un desastre. Era un tren daqueles que tiñan os asientos todos de madeira e de que a Vigo pues, levaba unha porra de tempo.
Paraba en todas as estacións, cargaban a xente que andaba co extraperlo, cargaban o café, as patatas e todo para levar para Vigo, para vender en Vigo, e paraba unha porrada de tempo en todas as estacións, desde aquí a Vigo, cando afeitábase aquí, cando chegaba a Vigo xa levaba barba. E si era un desastre que se viñas de Padrón a Santiago, na esclavitud era unha zona de yemas impresionante, a primeira fruta que ven en esta época, a yema, e dabache tempo a baixar do vagón, ir a ver unha finca grandísima ao largo da vía, ibas aí, collir as yemas, metías dentro da camisa, puías a subir no tren, e pois vienas comendo. Fíjate como funcionaban. E bueno, pois viaxábamos no tren e tiñamos que casi sempre polas ventanillas, porque co fume do tren, do carbón, non andaba chon, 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 chon. Partimos de Santiago e íamos hasta Zaragoza. Me parece que botamos no camiño, non sei se 5 ou 6 días. Ía un frío endemoniado porque os vagóns de gando cerraban as comportas, pero entraba o aire por todos os lados. O tren era mercancías, polo tanto tiña que deixar paso a todos os trens que se consideraban máis importantes. E nos chegamos, xa digo, en 5 ou 6 días. Non morremos de casualidade. Nunca máis volvín no tren, nin me gustou, que gustar non me gustou nadiño o tren.